O Salón de Plenos do Concello de Rianxo foi o lugar escollido para a sinatura do convenio de colaboración en materia turística entre a Xunta de Galicia e a Mancomunidade Barbanza Arousa. No acto tomaron parte o delegado territorial da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, e a xefa territorial de turismo, María Barreiro, así como representantes dos 4 concellos que integran a entidade. Entre os obxectivos do acordo figuran a consolidación do xeodestino Barbanza Arousa como destino accesible, o afianzamento da colaboración público-privada a través da cooperación do sector turístico empresarial da zona e tamén a realización de actividades de promoción. Tras a firma tivo lugar unha mesa de traballo na que se incidiu precisamente nas liñas nas que xira a estrategia turística de Barbanza Arousa, baseadas no Camiño de Santiago e na dualidade serra-mar, para un posicionamento de turismo de litoral sustentable. Na xuntanza abordouse tamén a necesidade de potenciar o turismo náutico, apoiando a travesía Navega o Camiño, ou mesmo turismo gastronómico, a través dos proxectos Conserva a Orixe e a ruta de tapas máis que tapas. Outros dos aspectos tratados na reunión gardaron relación ca promoción, prevéndose a realización de diferentes pezas de posicionamento do Camiño de Santiago, como é o caso dunha guía e un audiovisual, e tamén na comercialización, mediante a creación de 65 paquetes turísticos da man de axencias nacionais e internacionais.